nazco musicalmente no que é o seu familiar, non? É dicir, quizás o xermen musical pois é o que máis se parece a Nordestinas, non? Por decirlo de alguma maneira. Esa esencia da música do norte, da música de raíz, pero falo de raíz na miña familia, non? Así nazco e como son unha persona que me gusta moito pois aprender, pois cultivo varios xéneros, non? Desde o clásico, música tradicional, pero que me rouba a alma é a música tradicional, desde sempre. E canto máis paso o tempo, máis. Pois para mí Nordestinas foi unha cousa moi especial, e desde logo que é algo que a día de hoxe, no ano 2008, sinto que incluso ten influenciado, creo que ten influenciado a miña música noutros contextos, noutros formatos, nos formatos máis jazzísticos, que desde logo é un grupo no que estou moi contento e eu espero que fagamos un segundo disco. Nordestinas é, como digo, un bon capricho que nos demos as dúas, non? E que foi tamén unha homenaxe á xente do mar que nos viu nascer e aí estamos. Nace nun momento increíble, de moitísima creatividade para min, tanto para min como para Uxía. Evidentemente a Ave xa leva dentro del. E ali ela e eu nos conocimos un momento moi importante para as dúas. E decidimos facer isto e saleunos tan de corazón que creo que son as cousas que funcionan, non? Cando faz as cousas moi de corazón e sin esperar nada a cambio, nada máis que disfrutalas. Eu sinto unha paixón verdadeiramente forte pola música, polo que a música entraña. Tamén hai que recoñecer que é un mundo difícil, é un mundo que demanda moito as persoas, é unha profesión fastidiada, é unha combinación de profesión e arte. Entón a parte profesional da música quizá é o máis complexo. Ese mar do norte que irme non me deixa. Nordestinas non nacería sin Marful, é dicer, Marful, o concepto de Marful, a música que facemos Marcos, Pedro, Pablo e eu, abriume a porta dos salóns de baile, do salón de baile que tiña enfrente da casa onde me criei en Vilaronte. Cando sabía o que había nese salón de baile, cando soupen que música había nese salón de baile e reencontreime un pouco coa arquitectura da miña zona, coas casas indianas, coa emigración a Cuba, pois iso provocou unha segunda parte que encontramos outra nena que se chama Guadi Galego e que tiña tamén unhas influencias americanas que non sabía onde estaban e unha vez nun corredor no Conservatorio de Folke de Lalín falamos deste tema. Entón, un pouco quizás Marful é cando nasceu Marful, cando soupemos que significaba toda esa época dourada tamén e americanoide, non? Dentro da música galega, foi o que deu lugar ao concepto de Nordestinas. O meu proxecto personal é Espido, con Guillermo, e é un proxecto que eu teño un cariño especial porque creo que foi un proxecto moi valente para os dous, tanto para min como para el, e queremos facer outro disco. E sí, quero pensar que sí, senón vamos a traballar con esa idea de que para Nadal pois hai un Espido novo, pero a ver, non sei, non podería dicirche seguro que sí, non sei, esperemos que sí. Digamos que esta é a quinta entrega discográfica miña como líder, inda que a marxe pois deses proxectos como líder teño colaboracións como Rosalía 21, como o propio Nordestinas, como discos con outros compañeiros, pero este é o quinto disco meu como líder, chamase Open Doors, e nesa banda pois está xente que eu admiro moitísimo desde fai moitos anos da península, como son Bruno Pedroso batería, Nelson Cascais ao contrabaixo, está Perico Sanbeato saxo alto, Jesús Santandreu saxo tenor, Chris Case na trompeta, está Alan Ferber no trombón
e a verdade é que foi unha ocasión maravillosa poder compartir con eles esa grabación e poder compartir agora pois este disco que está a ter bastante boa acollida entre a crítica e tamén no público. Que me quento a cariña co caloriño da súa. Marful ten todas as miñas cancións, levo o apelido do meu avó. Os cuatro temos certo amor, é dicir, miramos xuntos os cuatro na mesma dirección, e é o meu grupo estrela. Non te deixo meu amor. Na música, eu creo que na sociedade galega vivimos un matriarcado moitas veces pola porta de atrás, non? Pero certamente valerosas mulleres galaicas, decía Federica Montseny no 36, cando viña a falar no CNT e tal, e aquí hai moita forza, non? Hai moita forza. Durme ben, durme meu rolo. Nordestinas é algo que para min vai a estar toda a vida, é dicir, non sei se seguiremos, non seguiremos, se eu faremos cousas xuntas, pero eu creo que sí, toda a vida. Ainda que non saian discos ou non haiba concertos, o espírito de Nordestinas está nas dúas, e creo que foi un momento importantísimo, vital para as dúas, vital e musical e creativo. Durme ben, durme meu